Hoxe tiña lugar unha nova reunión da Comisión do Transporte Metropolitano, onde están representados os concellos da comarca de Ourense e os diferentes partidos políticos co obxectivo de sacar adiante esta demanda histórica que afecta a prácticamente toda a metade da poboación da provincia. Un encontro que o presidente da Deputación, Luís Menor, valora como moi productivo e no que se acordou instalar un proxecto piloto que afecte os concellos limítrofes da cidade para poder definir o número de liñas e avanzar en cuestión técnicas, como a definición das paradas, frecuencias, a afección que terían nas liñas de transporte interurbano e os custes que suporía a implantación deste novo servizo. Avanzamos, creo que foi unha reunión moi produtiva, xa que, en primeiro lugar, concretamos moitísimo o obxecto desta primeira fase. Acordamos instalar unha fase piloto, instaurar unha fase piloto, en donde, bueno, pues afecta aos concellos limítrofes, limitanse o número de líneas, e agora tocan xa definir por o miúdo pois as características de paradas, de frecuencias, a afección que ten para as liñas do transporte interurbano e, por suposto, un tema importantísimo como son os custes deste novo servicio. O obxectivo é atopar unha solución a un problema histórico de mobilidade para a cidade e a comarca de Ourense. Para Luís Menor, desta volta, si houbo avances. Sen dúbida estamos ante un problema histórico de mobilidade para Ourense e a súa comarca. Sen dúbida, a pesar da dificultade técnica dos mesmos, estamos nun momento no que vamos dando avances porque estamos falando sobre xa cousas concretas que non resolven todos os problemas, pero que sí empezan a poñer fin a este problema. Así que somos optimistas, hai vontade clarísima política de chegar a este acordo. Por suposto, a Deputación non solamente fai de anfitrión desta reunión, senón que conleva a maior parte dos traballos técnicos e, por suposto, estará na solución económica e técnica que buscamos entre todos e con unha clarísima voluntad política.